Un erro humano do capitán Juan Padín foi a causa máis probable do naufraxio do Villa de Pitanxo. Así o concluiu o informe pericial entregado ás partes. Lo valoramos muy positivamente porque el informe concluye, corrobora que la versión de Samuel es la correcta y concluye que efectivamente fue todo totalmente responsabilidad de Padín. O documento desbota a versión defendida por Padín. Non ve posible que o barco sufrira unha parada repentina do motor que o fixera escorar. Apunta que o capitán puxo en grave risco a tripulación e o barco coa manobra que realizou para liberar o embarre do aparello do fondo mariño e considera un factor contribuinte do accidente a demora coa que deu a orde de abandonar o barco. Darlle credibilidad á versión de Samuel. E Samuel o que dixo foi o que dixo, que todo o mundo sabemos, que o capitán non dou a orden de evacuación do barco como ten que dar, que non dou as pitadas correspondentes, etc., e que non gestionou nin digamos, como diría eu, levou a cabo as labores que como capitán lle son exigibles para facilitar a evacuación do buque. Este informe dos peritos baséase no visionado dos centos de vídeos que se gravaron no barco afundido este verán, cando os robots baixaron ata o pecio. Unha operación que se conseguiu despois dunha longa loita das familias que hoxe respiran satisfeitas. Tiñamos razón as familias, hoxe a constatación de que tiñamos razón e que mereceu a pena toda a loita que vos nos acompañastes, que era necesario baixar o barco para ter probas para presentar na Audiencia Nacional para amosar o camiño da verdade do que sucedeu no naufraxio do Villa de Pitanxo. O vindeiro 15 de febreiro cumpriránse 2 anos do naufraxio do Villa de Pitanxo en Terranova. Dos 21 mariñeiros falecidos, 12 continúan desaparecidos. E hoxe tamén nos acordamos moito deles, porque é unha forma de que poidan descansar en paz, que se sepa a verdade con probas. E con indicios claros, como é a baixada ao barco, esas grabacións que nade pode poñer en dúbida. Padín figura como investigado por 21 delitos de homicidio por imprudencia grave. A investigación está a ser dirixida dende a Audiencia Nacional.